Ribadumia visibiliza o seu rexeitamento á violencia de xénero cun variado programa de actos. O alumnado do Colexio Julia Becerra Malvar terá este ano un papel destacado. O 25 de novembro, os nenos e nenas do centro van confeccionar un lazo humano diante da Casa do Concello, que lle seguirá a lectura do manifesto. Hai tamén programadas varias charlas e unha obra de teatro. Dende o Concello explican que todas estas iniciativas buscan aportar un grau de area a erradicar a violencia sobre a muller. Que sirvan para sensibilizar a sociedade, para que sirvan para sensibilizar a homes e mulleres en búsqueda da igualdade. Somos conscientes de que queda moito por facer, evidentemente nestes últimos anos e ao longo destes anos se fixo moito en materia de igualdade, pero aínda non chegamos precisamente a consolidar pois ese tramo final de igualdade entre homes e mulleres e da non violencia, digamos. Nos servizos sociais do Concello encargados da planificación do programa din que compre poñer o foco na mocidade educando en valores. Invertir na prevención, porque despois pasa o que pasa, pero para min, xa che digo, a solución como técnica é educar en valores. Como educar en valores? Pois a familia e o colexio, todos, a sociedade en xeral, xogamos un papel moi importante. O persoal dos servizos sociais aproveita para lanzar unha mensaxe de esperanza. As víctimas están á súa disposición para axudar nos peores momentos. Estamos nos servizos sociais abertos a axudar a calquera persona que entre pola porta e que necesite, para orientalo, tanto as mulleres como moitas veces tamén os fillos, os nenos que son tamén víctimas da violencia de xénero. Na campaña deste ano tamén se suma boa parte do comercio local tinguindo os seus escaparates de loito coa campaña Ribadumia en negro.